Boas, son María Fra e este é o canal de Devagar.eu. Hoxe imos falar do pericón, esta erva cuxo nome botánico é Hipericum perforatum. Atendede sempre a este nome cando andedes a procura de información sobre cualquier planta. Pode ser que a coñezades na vosa casa por outros nomes distintos ao de pericón, outros nomes como por exemplo erva de San Xoán, que é o nome que se lle dá xa que está no momento óptimo para ser apañada e elaborada nesta época do ano, no mes de San Xoán. Tamén é unha erva relacionada con esta tradición milenaria da celebración do lume novo, cristianizada como San Xoán, entre outros rituais, en moitos lugares entra a formar parte da auga coa que lavamos a cara na mañá do 24 de xuño. Tamén se coñece polo nome de milfurada. Milfurada en alusión a unha característica morfolóxica súa. Se ollamos a contraluz, as súas folliñas aparentan estar cheas de pequenos buratiños, de aí tamén o seu nome botánico Hipericum perforatum, perforatum de perforada. Aínda podemos topar con outros nomes, hipérico, abeluria, erva das feridas, mas ao longo deste vídeo voume referir a ela como pericón, xa que este é o nome co que se coñece na zona do país onde teño encontrado máis vivo o coñecemento tradicional sobre esta erva, en cuanto ao seu uso, en cuanto ás indicacións, preparacións. Esta é a zona do sul do país, a zona da provincia de Ourense, as comarcas da Limia, Monterrei, Viana, Trives. Imos coa identificación. A identificación desta planta non é difícil. En esta época do ano abundan as nosas cunetas e outros lugares secos, terras remexidas, aínda que tamén podemos encontrar en prados ou noutros ambientes. O pericón forma parte da familia das hipericáceas, que conta con varios representantes na nosa xeografía. As flores de todas as plantas desta familia son bastante parecidas, varía o tamaño, pero todas teñen 5 pétalas coroadas por un feixe de estames longos. Tamén se machucamos entre os dedos a flor, tinxiranos de un vermello, como se a flor tivese sangue dentro. Isto é unha dica interesante para saber que estamos diante de unha hipericácea. Algúns outros hipéricum, algunhas outras do xénero da familia das hipericáceas, tamén son coñecidos e utilizados do mesmo xeito que o Hipericum perforatum, que o pericón, pero tamén é certo que en algunhas zonas saben diferencialas para escoller o propio, o pericón que é apropiado para remedios. A característica principal que o diferencia son as liñas ou as ás que percorren o talo, que no caso do pericón son dúas e alternanse nos nós, mentres que a femia ou o pericón que non é propio para os remedios, pois ten 4. Como vedes na imaxe, o xeito de recoñecelo é polo tacto. As follas simples, opostas, que quere dicir que nacen enfrentadas no talo por pares, teñen esa característica da que vos falaba antes. A contraluz podemos apreciar as súas glándulas translúcidas, a folla aparenta estar chea de furadiños. O pericón tamén se lle chama erva das feridas,
e con el elabórase este aceite que é remedio para feridas, queimaduras, excelente analxésico e antiinflamatorio que podemos utilizar en dores de calquera tipo de aparato locomotor, golpes, contracturas, lumbalxias e aínda hemorroides, dores de ouvido, dores de cabeza aplicado nas tempas ou aquí no medio das cellas, picaduras. Vaya, un remedio basiquísimo do noso botiquín natural. O aceite de pericón para as feridas é un remedio tan afamado que non me vou deter aquí a falarvos sobre a súa elaboración. Simplemente hai que deixar macerar a erva no aceite ao redor duns 40 días, a semisombra, hai quen quere que sexa a pleno sol, iso depende un pouco, hai diferentes receitas, penso que todas son boas. A cuestión é que nos fique un aceite así, un aceite coa cor característica que lle dá o pericón a todos os seus preparados. Pensades que é necesario aclarar un pouquiño máis sobre esta elaboración, pois comentademe abaixo e vemos de expandirnos un pouco, pero o que me interesa agora mesmo, sobre todo, é falarvos dos usos do pericón por vía interna. En concreto, o que se refire ao seu uso como antidepresivo, que é un uso que ten moita importancia na nosa tradición medicinal, pero tamén na fitoterapia moderna, sendo o pericón un remedio antidepresivo moi utilizado, sobre todo nos países do norte de Europa. Vou comezar falando das advertencias. O pericón é unha erva maravillosa con un enorme potencial sanador. Se ides utilizar o pericón no uso interno, tedes que ser conscientes disto. Tedes que ser conscientes tamén de que o pericón está totalmente desaconsellado se utilizades outra medicación para os nervos, se tomades ansiolíticos, cualquier medicación dese estilo. Isto non é algo que diga eu, isto é algo que dice que receitan ese tipo de medicamentos e sobre estudios e experiencia que parece fundada. Se tedes cualquier problema de saúde, se tomades algunha medicación para algún problema crónico, tedes que ter moita precaución, informarvos ben antes de utilizar ninguna droga vegetal, ben sexa o pericón ou sexa outra cualquera. Dito isto, o pericón é unha erva dos nervos, dos problemas nervosos, que quizá en tempo seran diagnosticados como magollados, como mal de ollo, ou almas de defuntos que non acougaban, ou o demo petando na porta. E o pericón acompañaría o tratamento das persoas que ian á procura de exorcismos e outras manobras de curas e de expertos do alén. Por exemplo, a Romaría do Corpiño, que por certo tamén ten o seu día grande no 24 de xuño, día de San Xoán. Os principios activos que parecen explicar o efecto relaxante e antidepresivo do pericón son a hipericina e a hiperforina, aínda que non debemos abordar desde unha perspectiva mecanicista o tratamento con ervas medicinais. O seu efeito é moi amplo e abrangue moitos aspectos interligados. O pericón tamén se aconsella para problemas digestivos, hepáticos, xinecolóxicos, urinarios. Ten demostradas propiedades antibióticas con diferentes cepas bacterianas, tamén antivíricas, e aínda a súa elevada composición en taninos podería explicar tamén as súas cualidades cicatrizantes, astringentes en caso de diarrea, por exemplo, ou o seu efecto tonificante e vigorizante do organismo. Para utilizar o pericón con esta finalidade temos dúas opcións. Podemos preparar unha infusión coa erva seca. Aquí tedes a erva seca de pericón para que vos fagades unha idea de como ten que quedar. Conserva ben as cores, un bon secado conserva ben as cualidades da erva, conserva ben o seu cheiro, conserva ben a súa cor. E xa poderíamos conservala nun bote de vidro, ou se tememos o efecto da humidade, tamén serviría colgada nun sitio escuro, nun sitio onde non se pudese manchar de pó, como podía ser, por exemplo, dentro dun armario, ou ben dentro dunha saca de papel, tamén poderíamos guardala así. Isto colleríamos un pouco a dose
como sempre, depende un pouco de cada quen, pero podemos conservar a erva así enteira e, pois, a hora de preparar a infusión, cortamos unhas puntiñas da erva e preparamos a infusión con eso. Podemos facer as infusións coas ervas frescas ou coas ervas secas, iso sempre. O caso do pericón é que o temos óptimo nesta época do ano, pero non o temos o resto do ano, por iso pois, podemos usala fresca pois, no mes de San Xoán ou arredores, e despois, se queremos tela, temos que secala para poder utilizala o resto do ano. As augas de pericón, esa infusión de pericón, comecemos sempre facendo as clariñas. Hai que lembrar que é un remedio forte, que non necesitamos moita cantidade, e sempre estaremos a tempo de aumentar a dose. Isto tamén é un bon consello, tendo en conta que o pericón non é unha erva para todo o mundo. Que quero dicir con isto? Pois, tanto co pericón como todas as plantas que afectan o sistema nervioso, e estou falando tamén de plantas de uso moi común, como pode ser a camomila, a matricaria camomila ou a melisa officinalis, a erva velleira tamén. Pois estas son ervas que as persoas para as que non son séntanlles mal, inda que non vayan procurando nelas os seus efectos calmantes dos nervos, pois alteranlles o estado de ánimo ao consumilas. Pois se isto xa temos en conta con estas outras ervas que teñen un uso, bueno, máis habitual e máis seguro tamén, pois co pericón, que é unha medicina potente, unha medicina forte, ainda temos que ter maior consideración. O ideal sería probar a erva pois en momentos nos que estamos ben, ver se nos aumenta a irritabilidade, a excitabilidade, o seu uso, e se eso sucede, ter en conta que non é a erva ideal para nós. Se non nos queda outra alternativa e vamos a probar esta erva nun momento en que xa non nos encontramos ben, bueno, pois iso, máis que nunca, augas clariñas, e se notamos o mínimo empeoramento dos síntomas, pois non debemos seguir utilizando. Unha vez que te familiarices co uso do pericón, podemos preparar en tintura, que é isto que teño aquí. A tintura de pericón prepárase con erva fresca. A min gustame preparar as tinturas sempre a partir das ervas frescas, aínda que ides encontrar por aí pois moitas indicacións de facelo con elas secas. Eu, non sendo algunhas excepcións, prefiro facelo coa planta fresca porque de feito a tintura pois ten a cualidade de poder aproveitar a planta sin ter pasado xa por un primeiro proceso de degradación de moitos dos seus principios como é o secado. Eu sigo o criterio de apañar a erva fresca, de picar as umidades floridas do mesmo xeito que fago para o aceite e cubrilo de aguardente. Cubrimos a erva de aguardente e deixamos macerar aproximadamente un mes. O ideal é filtrala con un filtro máis finiño, por exemplo, un filtro deses de filtrar o café, pero bueno, neste momento non o encontro por ninguna parte, entón vou non facer así, pero despois espero poder colala convenientemente. Tamén a vou filtrar neste cacharro para que vexades o resultado. E aquí temos a nosa tintura. Tamén cando teña o filtro do café quitarei todo o resto de erva e exprimireina toda ben. Se non encontro iso, bueno, pois con un paniño limpo ou que sexa, será co que o fago, pero exprimirei tamén o resto da erva. E aquí tedes, aquí vedes o resultado, esta cousa bonita que nos queda coa tintura do hipérico, coa súa cor característica. Unha vez filtrado o preparado, o ideal é que o engarrafemos nunha garrafa deste tipo, por ámbar, e que o manteñamos guardado nun armario ao resguardo da luz. Pois para utilizalo, vamos a utilizar unha garrafiña deste tipo, unha garrafiña que teña un dosificador de gotas, como esta,
e colocámoslo nun pingueiro deste tipo e é así como vamos tomar. Quanta vamos tomar? Bueno, para comezar podemos tomar a referencia dunha dose de 3 a 5 pingas por cada toma. 3 tomas ao día. Ás veces poderemos sentir a necesidade de tomar máis se o seu efecto, se non sentimos o seu efecto. Pero bueno, a tintura así elaborada, eu creo que para que vos fagades unha idea, podedes ter a referencia de que unhas 8 ou 10 gotas por toma é o habitual para unha persoa adulta. O que se trata é de encontrar cada quen as cantidades que se adaptan a nós, ás nosas circunstancias, á nosa fisionomía. Hai moitos factores aí que entran a formar parte, por iso sempre o consello é comezar de menos a máis. E con isto remato xa. Sei que fican abertos moitos temas, podes comentar as dúbidas que teñades e, sobre todo, agradeceríamos moito se tedes algunha experiencia directa co pericón ou algunha referencia a usos tradicionais na vosa familia, no voso entorno, pois para min toda esta información son tesouriños que guardo con moito cariño e divulgo con moito cariño tamén. Estarei inmensamente agradecida se o compartides con nós. Aguardo que vos sexa de axuda este material, compartide, suscribide, todas estas cousas. Obrigada e se o desexades tamén podedes suscribirvos ao meu blog, deixo a ligazón na descripción do vídeo. Con toda a información que me vaiades achegando, irei dando forma a un pequeno traballo sobre esta herba que vos farei chegar a todas as suscritoras a modo de agradecimento por colaborar, por axudarme a construir esta rede de bar. Máis nada, saúde e terra.